O reino suevo de Galiza é unha etapa fascinante da nosa historia. Non en van fomos o primeiro reino medieval de Europa. Pero máis alá dos seus fitos históricos ou dos seus gobernantes, as antropólogas o que nos interesa é como vivían, como pensaban, como sentían esas xentes. Para chegarnos á súa mentalidade contamos cun documento único, o de Correctione Rusticorum, da corrección dos rústicos, do bispo San Martiño de Dumio. San Martiño chegou ao reino suevo da Galiza cara ao ano 550 e tivo un papel fundamental na monarquía sueva, tanto a nivel político, relixioso, cultural. Non en van foi un dos impulsores da adopción do catolicismo e criticou duramente as prácticas pagas que aínda seguían a realizarse. A través das súas condenas eclesiásticas iremos descubrindo a forma de entender a espiritualidade do pobo. Unha forma que batía en moitos puntos coa doutrina católica, pero que, como iremos vendo, acabou por crear un sincretismo que chegou ata os nosos días.